Coas vacacións dos escolares á volta da esquina en Amencer presentan a súa oferta para eses días, unha alternativa que axudará á conciliación de moitas familias. Sempre falamos de pre-Covid e de Covid. Na época de Covid mantivemos estas actividades e houve un resultado interesante de 60, 70 rapaces en mañás e en Atope na Ponte, pues, ao mellor unha media de 10, 15, 20, 40, cando é época deportiva, ao mellor son 100 e pico. Entón, sí que solemos chegar en torno a casi 600 rapaces, rapazas, mozos e mozas, con todas as actividades que facemos, sobre todo, insisto, son os días non laborables, non festivos. A primeira proposta son as mañás de Semana Santa. Temos por as mañás, o de mañás de Semana Santa, que son os días laborables, pero non lectivos. É dicir, cando rapaces non teñen cole, e os papás e as mamás traballan. Entón, é unha actividade de conciliación, mañás de Semana Santa, que é dende as 8:30 da mañá hasta as 2. E será para rapaces e rapazas dende cuarto de infantil, dende 3 anos, hasta segundo de ESO, 13, 14 anos. Xa pola tarde está o Atope na Ponte. É aberto a todo tipo de rapaces e rapazas con deportes, salas e momentos de encontro. O obxectivo é que rapaces e rapazas poidan gozar do seu tempo de ocio.